Que hai, familia? Bueno, hoxe vamos a facer un prato deses que apetecen, sobre todo ahora cando fai este frío, este fresquiño que temos. Vamos a facer unha sopa, pero non unha sopa calquera. Vamos a facer unha sopiña que non é tan común aquí en Galicia, non todo o mundo, non en todas as casas se consume ese tipo de sopa, que é a sopa de cebola. Se usa moito, sobre todo na zona do País Vasco, na zona todo no norte, na zona de Castela, por aí usan moito, pero bueno, hoxe vamos a facer nosa, todo con produto noso, produto galego, vamos a facer con un caldiño que temos xa de polo, unhas coles de Bruselas que ou che gustan ou as odias, a mí me encantan, e vamos a meter un poquinho dun destes queixos tan nosos como é o San Simón da Costa, con ese toque afumado que ten de bidueiro. Pero precisamos outro ingrediente moi noso, que é o pan. Unha sopa destas con un pan bo, como os pans que temos en calquer sitio de Galicia, con masa nai, con esa corteza, con ese piso que ten dos fornos de pedra. Me falaron que hai un moi bo na zona de Antas. Vamos a ver se hoxe Rafa é capaz de conseguirnos ese pan de Antas. Hola, Rafa, por onde andas hoxe? Hola, Miguel, compañeiro. Oído en Antas de Ulla, chef, provincia de Lugo, porque se queres pan de Antas, onde vou vir senón, se Antas de Ulla. Para iso son os reporteiros recadeiros, sempre ao servizo do cociñeiro. E vou vos contar un chiste dos malos. Abrese o telón e vense 16 barras de pan e 2 pirulís e medio. Como se chama a película? Misión Imposible. Pan, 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 pirulí, pirulí, pirup, pirup. Estou con Suso Buján, da panadería Modesto. Pan de Antas. Pan de Antas. Que podría chamarse pan de antes. Porque cantos anos levades abertos? Bueno, moitos. Desde o ano 40, aproximadamente, se fundou a panadería. Entón, pan de Antas. Por que tan famoso este pan? Ou non é tan famoso? Que pasa aquí coa fama deste pan? É peculiar nestes tempos porque non se suele facer ahora este tipo de pan. Sobre todo porque se parece ao pan que se facía nas casas, ao pan de aldea. Non vos imaginades o arrecendo que hai aquí, a pintaza que ten isto, está o equipo aquí desexando probalo. Como se fai este pan? Bueno, pois o máis sencillo do mundo, auga, fariña, sal e un pouquiño de levadura, fermento madre, claro, e nada máis. Fariña triga, supoño. Trigo do país. E trigo local, teño entendido. Sí, claro, por suposto. Que porcentaxe de trigo leva este pan? Pois aproximadamente un 60-40, 40 de trigo do país e 60 de fariña de gran forza. Iso máis do habitual, non? Sí, non se suele botar tanto trigo do país. Pero bueno, vivimos nunha zona en que todavía se cosecha trigo e podemos aproveitar o feito de que haxa bastante trigo todavía. Entendo. Como che gusta a ti comer este pan? Bueno, curiosamente, a min gustame comelo non o mesmo día. Po día seguinte, normalmente o pan de trigo do país sabe quizás mellor po día seguinte que o mesmo día. Ajá. E se tiveres que describilo, a que sabe? Pois, mira, algo que intentei buscar sempre é que nos pans da casa, que se facían na casa, suele pasar, é que cando comas o pan, no momento en que o comas, aunque non che sepa, despois, unha vez que tragaches ese bocado de pan, que che quede sabor a pan, que teña, que sepa a pan. É máis que se vai perdendo, se arrecendo. Sí. Bocadillo, acompañando a comida, de calquera maneira, non? De calquera forma. Miguel, compañeiro, aí che mandamos este pan de Antas, que o disfrutes, a ver que fai con el, estaremos atentos a esa receita, e a ver se aprendemos algo. Por suposto, claro que sí. Graciñas, Suso. A ti. Gracias, Rafa. Este Suso ten máis razón que un santo. A verdade, fijadevos que como soa este piso, esta cortiza que ten, e que isto, bueno, é inmellorable. Me trai moitos recordos de cando era neno da panadería de meus pais. Isto é algo fora de serie. Bueno, vamos a
non sei se comezar comendo un anaco de pan xa ou esperar a un poquinho máis adiante, pero vamos a comezar a nosa receita cas cebolas, que é un dos ingredientes principais para esta elaboración. Temos a nosa pota, precisamos unha pota un poquinho alta para cociñar pois a sopiña con bastante caldo, non? Pero primeiro vamos a sofreír a cebola. Vamos a sacarlle un poquinho este cu de aquí da cebola, e desta xa o temos. Vale, vamos a picala. E casi antes de terminar de picala, xa vamos a poñer isto ao lume un poquinho. Vamos a arrincar o lume, subímoslle hasta o 7, 8 xa, para que colla calor pronto. Un pouquiño, cubrimos simplemente un pouquiño o fondo cun pouquiño de aceite de oliva. Non queremos que sexa unha sopa cun exceso de grasa tampouco, non? Queremos que teña, bueno, un chisquiño máis, quizáis. Aí, que cubra ben o fondo para que toda a cebola se poida pochar, vale? Vamos a picar a cebola así en xuliana fina, porque despois esta vai quedar ben cocidiña, vamos, vai na culler e cómese perfectamente. Si é moi grosa, igual sí que nos pode estorbar un pouquiño, pero así finiña vai a estar perfecta para comer e vai na culler e, bueno, xa veredes que sopa. E destas que quitan o frío. Bueno, vamos pouquinho a pouco picando esta cebola. Sabes que isto vai rápido, eh? Isto é algo que, con un poquinho de práctica, tende moito cuidado cos dedos, xa sabedes. O dediño, a puntiña ben para dentro, para non ter un accidente, non picala, vale? E nada, picamos ben toda a ceboliña, xa vamos ir engadindo esta primeira, mentras picamos a segunda. Aí, ben finiña, tamén para que se poche un poquinho antes, para que se refogue sí, un poquinho antes. Vamos xa incorporando a nosa cebola para que empece xa a cociñar. Aí está. Buah. É que isto vamos a ter agora mesmo aquí un deses primeiros cheiros, eses olores que cando entras nunha casa e ule a un sofrito de cebola, dis, aquí comese ben. Eses olores que non se deben de perder. E hoxe en día, por desgraza, con tanta comida preelaborada, tanta comida que compramos e tal, as casas non ulen tanto a cociña, e creo que deberíamos de entrar un poquinho máis na cociña todos, e de volver a cociñar. Por eso queremos aquí facervos receitas que podades chegar a casa en calquer momento e facela vos. Fijadvos que é moi sinxelo. Bueno, vamos ca última cebola, picamos ben picadiña, finiña, vale? Para que eso se poche ben e despois non nos estorbe no medio da sopa. Sino que sea agradable de comer e que sea fácil de coller ca culler. Vale, xa temos. Aí estamos. Isto por aquí. Por aquí. Isto por lixo. E coitelo listo po seguinte. Simplemente damos unhas voltiñas que se vaya refogando ben. Aí estamos. Vamos a engadirle xa unha pelisca de sal, porque a sal, neste caso, nos axuda moito a que a cebola ou calquera outra verdura que botemos a pochar empece a soltar os seus xugos, a súa auga que ten dentro, empece a suar, porque o sal deshidrata, vale? E así xa vai pochándose moito antes. Bueno, como vedes, temos unhas coles de Bruselas, xa as temos limpas, perfectas eu. Teño moitos recordos das coles de Bruselas, sobre todo de comelas na miña casa cunha allada. Eso de cocidas, cunha pataquiña, cunha allada, é como máis recordo. Sempre me gustaron desde neno. Sei que hai moita xente que non lle gustan nada. Vamos a cortar as nosas coles así en anacos, así pola mitade. Pola mitade xa nos chega. É algo que se vai a cociñar bastante rápido, é algo que se fai pronto e ten un sabor moi característico. A verdade é que é unha desas verduras que, bueno, a mí me gusta moito e creo que a maioría dos nenos non lle desagradan, porque non é excesivamente forte, non é como o grelo, que mellor ten ese toquiño amargor e os nenos pode estorbar un pouco. En cambio, isto como é máis doce, é máis amable ao comer, pois suele gustarlle aos nenos.
Vamos, non nos despistamos desta ceboliña, vale, que vaya pochando e que vaya collendo un pouquiño de... Non queremos que se doure, non queremos que colla torrado, simplemente que poche, vale? É importante que non se torre, sí que colla un pouquiño de color, pero sin torrarse, sin que esas partes como faríamos un sofrito pues, para unha empanada ou para un guiso, calquera destas outras receitas. Vale? Buah, como arrecende isto, a verdade é que isto trai moitos recordos, onde, como vos decía, non? Si nunha casa entrase e ule a sofrito, aí comese de maravilla, non? Eu teño un amigo que tamén sempre me di que cando el vai a comer a un restaurante, o primeiro, si lle ule xa sofrito, xa sabe que se come ben, pero o primeiro que pide sempre son croquetas ou empanadas se hai. E se a empanada ou as croquetas está boa, e aquí todo está bo, aquí comese de maravilla. Bueno, creo que xa temos que darnos unha ou dúas por aquí e xa temos todas listas. Vamos a darlle outra voltiña a nosa cebola e xa lle engadimos as nosas coles de Bruselas. Moi ben. Bueno, xa temos a nosa cebola lista, vamos a engadirlle as coles de Bruselas. Botámoslas todas para aí para dentro, isto para lavar. E vamos a refogar, nada, refogar simplemente un par de minutiños ahora as coles para que collan calor aquí ca cebola e xa estaría para botarlle un dos principais ingredientes, que é un caldo. Neste caso temos un caldo de polo, un caldo feito con carcasas de polo que nos vale perfectamente. Podría ser un caldo de verduras, podría ser un caldo de carne, nos valdría calquer caldo para esta receita. Vamos con o noso caldiño. Me está recordando as sopas. Bueno, a mí me gustan moito as sopas, son moi sopeiro. Recordo a primeira vez que comín e que me foi moi chamativo a primeira vez que comín unha sopa de arroz nunha casa duns amigos de meus pais e que eu cheguei e me puxeron un prato dunha sopa de arroz e enriba me escacharon un ovo cru. Eu decía, un ovo cru, é un rapaz de 7, 8 anos, como moito. Claro, eu me quedei quieto mirando para esa sopa, pero veía os demais que comían, bueno, hasta que ao final a nai que estaba ao lado me dixo, no, remenxe o que co calor se che fai o ovo. E foi verdad, o remenxe o ovo ese, coceuse o ovo nese prato da sopa e logo, a verdad que estaba impresionante. Bueno, xa temos a nosa sopa en marcha. A ver, agora, veciño. Hombre, Isa, xa te botaba de menos. Pero ti sabes como cheira toda a veciñanza a coles de Bruxelas? Non me digas, pois mira o que temos aquí. Unha sopiña de cebola con coles de Bruselas. Por eso cheira tanto, eu non sei que se queres que as viñamos comer ou que marchemos da casa. Elo, non che gustan as coles? Tienes das que non che gustan? Non, é que a cole ou che gusta ou non a podes ver diante. O que dixen eu antes, é que eso é verdade. Pois eu estou aí no medio. A mí sempre gustaron, desde pequeno. Sempre as comín e me gustaron. Sobre todo cunha hallada, Pero sabes que llevo tú eu? Mira, un consello, para que non ulan así cando falas coles de Bruxelas. Eu boto unha cullerada de vinagre na auga. É moi bo remedio, claro. Se que eu coñecía, é algo que se fai con varias verduras tamén. Hai xente que o fai tamén ca coliflor, porque tamén ten ese arrecendo. Ese cheiro. Sí, hai xente que o que fai é cambiarlle unha auga primeiro, o sea, dá ese primer fervor nesa auga, tira e bota unha auga nova e xa non arrecende tanto. E hai que fai o do vinagre. de vinagre, pois vai fenomenal. Incluso bicarbonato, teño escoitado. Tamén, eu son moi fan do bicarbonato, xa o sabes. Moi ben. Pois, falando así de cheiros, mira, eu tamén teño un amigo que cada vez que fai o salmón, porque o salmón tamén falo na casa, parece que cheira, cheira todo un poquinho, estou descoitando, pero para que empece a ferver. Claro. Pois este saca a grella, po balcón, pon ali, dá igual chova, neve, porque claro, despois o salmón queda olindo toda a casa. E daquela digo eu, sabes que fago tamén? Poño un cunquiño con auga e outra cullerada de suavizante da roupa. E polo a ferver. Efectivamente, poño a ferver o tempo que fago aí un salmón á prancha. E non me ola a casa. Pero cheira suavizante, eu prefiero cheiro a peixe. Eu a min, como non me estorba, pero si é verdade, fíjate que en Galicia temos solucións para todo. Para todo, para todo. Sobre todo, a maior parte das casas da aldea teñen dúas cociñas.
Tamén é verdad. Unha onde se fai o peixe ou esas cousas que cheiran e outra que é a bonita. Que aí está. Que é a bonita. E así xa temos solucionado. Mira, na casa de miñas aboas, nas dúas, hai a segunda cociña, Claro. Que costumes, sí. Que costume, se fai por toda Galicia, onde vayas. Sí, eu penso que parte, hoxe en día que moita xente vivimos en piso e máis, Aí non está, é... aquí nos pisos xa nada. É o que nos toca, pero sí que hai xente que ten esas dúas cociñas para o que une para que... Sí, total. Estaba pensando que, bueno, daquela estamos así, fagoche un ambientador caseiro, Bueno, mira. non me digas. Sí, tamén. Aprendí un outro día... Ves traballadoriña hoxe, Sí, veño con Jana, me olía tanto que dixen eu vou levar un vez e consello hoxe porque lle fai falta. Moi ben. Pero daquela, mira, tes un caciño por aí e poñemos un cazo con Pois auga, xa verás. Douche ahora un caciño que teño xa aquí á man. Vale, con 4 cousas que temos na Pero casa non mo leves todos, para casa, No. Bueno. Non o levo, vamos poñerlle augiña aí a ferver, xa verás. Perfecto, pois mentras mira. aproveito eu aquí a limpar esta táboa, por si che vai falla. Vale. Vou Moi coller ben. aquí a augiña. Con 4 cousiñas que temos na casa, de verdade, que faz un ambientador. A ver, vou non facer aquí así en modo rápido, porque isto ten que ferver. A ver, cal é o de riba? Este de aquí. Aí vai, que lle poño 9. Mira, isto ten que ferver 10 minutiños. Moi ben. Co que llemos poñer especias, o cravo, que ole moito, é moi moito, aromático. que rico. Sí, e tes por onde tes as especias por aquí, por algún lado, non? Témolas Terás aquí. aí, a ver. Ai, mira, e a canela tamén, xa precisamos. Pois mira, aí está, mira, un pouquiño clavo. Eu botolle 5 ou 6, depende da cantidad que fagas, non sabes? Pero Sí, mira, porque é moi así. potente, o cravo é... Sí, pero despois ole toda a casa e unha ramiña de canela tamén. E poñémola a ferver, bueno, ca casca dun limón, Son os que botamos un arroz, un pouco de leite, temos un arroz con leite. Tamén, biches, isto vale para todo, toma. Moi ben. Pois daquela vouche aquí á neveira, que fixo que tes aquí os limonciños da horta, ves? Mentras ti faz este ambientador, che parece moi... Biches que pan temos hoxe? Pan de antas. Bueno, isto é... Mira, Moi mira ben, mira. como soa. A mí gustame así, durete que cruxa aí. Mira. Madre mía, madre mía. Pois isto, aí o caciño ca auga a ferver, ves? E poslle a casca dun limón, uns cravos e un pauiño de canela. E deixalo ferver 10 minutos, así. Ole a casa, Bueno. que é unha pasada, recende. A ver, vouche deixar isto aquí, espera, vouche Eso limpar. despois de feito, deixalo por aí pola casa xa para que ula toda a casa, non? Claro, agora xa mentras ferve xa vai ulir toda a casa, poñoche esta aquí. E despois pasámolo pois a un tarriño, a un cunquiño, vouche facer bonito. Mira, se Moi tes, ainda estou pensando. Bueno, Sabes ti- con que queda ben? Cuns pauiños de madeira de espeto. Teño xos aquí, teño Tamén- xos a ver. espetos. Mira, se Mira, che valen, xa che teño aquí uns espetiños. Claro. Pois este facemos como os ambientadores eses modernos doxe que mercas, que son os micado ese, non? Que lle pos, oi, che o invento para todo. Fajo moitas Bueno, moi manualidades, boa. Faime gracia porque sí que é unha boa solución, non? Ah, que sí, mira. Moi parecido... Como empeza a oler xa. Mira, vouche deixar este cachiño para ti, para que des para casa. vale. Esta puntiña a min é do que máis me gusta, A máis a min, sabes? A codia é o que máis me esa gusta. codia así, esa codia é... A ver que tes por aquí, mira. Ai, pois xa tes este, mira. Pois vou coller esta, ves? Sí. Bueno, podelo poñer como a queiras. Ahora, non ves? Pois así uns pauiños de madeira, como un micado. Ajá. E ti pos isto, pois aí nun muebliño, no salón, na entrada, con esa hojiña, que máis? Con un ambientador caseiro. Ai, o sea que eso faz os pauciños, claro, os pauciños que fan é estendelo o olor despois polo resto da casa. Efectivamente. Ai, que boa Absorben idea. aí, verdade? Van soltando e ás veces tamén ímolo variando, damoslle así a voltiña, oiches, mañán ou pasado, claro. voulle dando a voltiña para que vayan Para que se repartindo. vaya olindo. Claro, e isto non custou nada, mira pa aí. Sí, sí, a verdade é que sí, e mentre estás cociñando, Claro. pois como neste caso unha sopa, pois... E botámolo, mira, xa ferve, ímolo facer eso, modo rápido, pero... Vale, mira. Moi ben. A ver se non me... Opa. Botámolo aí un pouquiño. E deixalo aí, ahora che limpo, non te preocupes. Non te preocupes que lle paso non eu a me balletiña queimo. que... Ves? Xa bastante A min te gústame estás traballando. E agora, hai unha codia. Esta quedoume moi anchiña, bueno, picaina moi grande para facelo ben, pero despois a min gustame, caramba, mira, xe estaba Claro, cante. cortala en Ves? anaquiños e botas. Ai, mira que bonito. E hasta queda bonito, hasta decora. Claro. Sabes o malo que vexo nesto? Que? Que che veña un invitado pola casa, non sei por qué, e lle debo un trajo. Bueno, tamén a verdade, mira, xa teño un cóctel aquí preparado. Pois a verdade que a recende moi rico, Vouche Isa. poñer esta aquí. A verdade é que, mira como a recende Pero, isto. pois mira mira a nosa pa aí. sopa, voulle baixar un chisquiño, ahora quero que se faga pouquiño a pouco,
vou na baixar ao 6. Pero, pois xa con isto xa deixa doler aí todas as escaleiras, xa xo deixo aí. Bueno, pois deixamo aí por lá porque a mí me gusta moito este cheiro. Vale, levo a codia. Leva, esa é para ti. Que esta Leva gusta pa ti. mi madriña, o que máis me gusta. Ai, O a mí miolo, tamén. deixo chupa ti. A min a codia e o ajo que me gusta en todos os pans. É un pan a mí tamén. como temos en Galicia e sobre todo este de Antas, bueno. Genial, pois veña, vou Moitas para gracias. Xa vou almorzar. Xa fixemos intercambio. Polo pan, un ambientador. Moi ben, veña, Bueno, chao. xa Chao, temos... veciño. Chao, Isa. Xa temos a nosa sopa xa... como arrecende. Probaremos de sal dentro un anaquiño. Se vos fijachedes, só lle botín un chisquiño de sal ao principio para que suara esa cebola. Pero ao final de todo, xa cando concentre o caldo, probaremos e rectificamos de sal. Vale, temos o noso pan. Vamos a poñer nunha plaquiña do forno o noso pan. Aquí está. Ben estiradiño, para que se torre todo ben. Vale. E por aquí temos un dentiño de allo. Fijademos que vou facer. Vamos limpar un poquinho máis esta tábua que a temos aquí do pan. Aí estamos. Importante, a limpeza na cociña. Sempre temos que traballar limpo, para que non haya ningún tipo de contaminación. Vamos a coller este alliño. Por aquí. Vamos a tapar a nosa sopiña para que se concentre todo aí. E con este alliño vamos a frotar un pouquiño no pan, por un lado e polo outro, para darlle un toqueciño simplemente, para darlle un pouquiño de sabor a este pan. Mentras lle estou dando este toque, vou a prender o forno. Vinde comigo, rematamos de pasarlle o allo ao pan, e logo, senón, cando traigamos o pan, non vamos a ter encendido. Como vamos a aquecer, vamos a darlle turbo aí a tope. Aí está. Perfecto. Queremos que se nos torre o pan, así que calor aí con turbo potente e que se nos dore ben doradiño. Vale, pasamos o allo un pouquiño por todo o pan. Aí estamos. Aí, que fregar ben para que vaya rascando, que non quede excesivo, pero sí que lle quede ese sabor aquí ao pan do alliño, que co queixo vai a agradecer. Poderíamos tamén botarlle unha pelisca, un pouquiño de aceite. Pero neste caso, como este pan xa ten moita humidade, non precisa botarlle ese aceite. Así que vamos a darlle solamente o allo. Eso é. Vamos a torrar primeiro o pan antes de botarlle o queixo. Vamos a torralo primeiro hasta a metade. Logo damos a volta, poñemos o queixo relado e terminamos de torralo para que tamén se derrita o queixo e quede impregnado por todos os lados do pan. Vale, vamos a ca última. Aí estamos. Vamos aquí con esta. Vale, e xa estaría. Isto non tiramos, agarrámoslo que este alliño ainda podemos aproveitalo. Vamos a darlle unha voltiña a esta sopa. Buah, como arrecende, a verdade. Moi ben. E vamos con o noso pan ao forno. Vamos a colocalo todo ben colocadiño. Vinde comigo. Vamos ao forno a que se torre. Metemos o noso panciño aquí no forno. 200 grados, calor arriba e abaixo para que se torre uniformemente. Vamos a estar moi pendentes del, non queremos que se nos torre demasiado. Queremos darlle a volta e poñerlle o noso queixo relado San Simón da Costa. Deixádeme que voulle dar unha limpeciña á cociña, unha volta á sopa e vémonos agora nun intre. Bueno, vamos a probar e rectificar de sal e botarlle unha chisquiña de pementa. Vamos a probar que temos aquí unha culler. Buah, como arrecende isto. Unha pizquiña. Non precisa nada, un pelisco de sal e un golpe de pementa, que lle vai dar un pouco de chispa tamén a esta sopa. Vai no agradecer. Damos unha voltiña. Buah, que sopa. Hoxe non vamos a pasar frío ningún, Vamos a empratar na nosa sopeira. Que bonita. Que ben nos ven esta sopeira hoxe.
Vamos a botar toda a nosa sopa aquí. Uf, é que isto é que a máis apetece, non? Agora, neste tempo que fai frío, é que cando se agradece, non? Si chegas á casa, xa che teño unha sopa destas contundentes feita, ou ainda que a tiñamos que facer, sabedes que non leva tanto tempo, moi sinxela, e que non leva tanto tempo. E se ida por riba acompañamos un pan tan bo como temos o de antas, bueno, xa inmellorable. Vale, xa nos queda nada. Un quiño. Aquí vamos a apagar o lume e xa nos está a avisar tamén. Aí estamos. Baixamos o lume, apagamos, tapamos a nosa sopeira e nada. Vou a coller o noso pan que o temos xa torrado con ese queixo San Simón da Costa no forno. Levo a sopeira e vémonos nun intre na mesa para emplatar. Tomade nota, así se fai unha sopa de cebola e coles de Bruxelas con pan de antas. Refogamos as cebolas nunha tarteira grande a lume medio. Cortamos as coles de Bruxelas pola metade, engadímolas á tarteira e refogámolas uns minutos. Cortamos as rebandas de pan, poñémolas nunha fonte e torrámolas no forno. Untamos as rebandas quentes con allo, cubrímolas con queixo relado e fundímolo no forno. Servimos a sopa nun prato fondo e engadímolo pan. Bo proveito! Xa temos a nosa sopa rematada. Oh, que gustiño! Non sei se comela ou abrazarme a ela. A verdade, con este recendo e este caloriño que desprende, bueno, vamos a servir unha boa ración porque esta vai a comer papá. Mira, que pinta. Que boa. E acompañada deste pan de antas, co queixo San Simón da Costa relado, ese toqueciño de allo que lle puxemos. Unha torradiña para que se vaya empapando pouquiño a pouco e logo ca culler agarramos o caldiño, a cebola, as coles de Bruxelas e este panciño que isto é maravilloso. Bueno, xa vedes que é moi sinxelo e moi agradecido unha sopiña destas agora neste tempo. Chegar a casa e atoparse con ela ou facela, fantástico. Vémonos mañán con outra receita tradicional, das que quecen o corpo. Paso lista?